Estou ao lado do meu aloxamento e creo que vexades a cantidade de cafés que hai, porque sí que lera que había unha cultura moi grande de cafés en Corea, pero mira, aquí hai bueno, xa vai toda a xente co café, dous, quedoume aí, atrás había outro, tres, catro. Este restaurante, hai 4 pegados, por suposto un pouco máis para lá hai máis. Onte decíanos a guía co que fun ao tour que eles beben café a todas horas, ademais, que a noite tamén, quedan antes de cear toman café, quedan despois de cear toman café. É realmente sorprendente. E outra cousa interesante é que os Starbucks en Corea non son americanos, sí que pagan licenza por usar o nome, pero agora mesmo a empresa é totalmente coreana e forma parte do conglomerado Samsung. Así que é un bo lugar para tomar un Starbucks. Pois estou no Palacio Principal de Seúl, non vou dicir o nome porque o vou a destrozar, todas as palabras coreanas son moi difíciles de pronunciar. É un recinto xigantesco, moi bonito, que é do alrededor do 1400, onde residían os reis, basicamente, pero coa colonización de Xapón perderon, creo que o 80 ou 90% dos edificios porque os xaponeses os tiraron abaixo, basicamente. E logo eles foron rehabilitando e foron reconstruindo todo. Podes entrar gratuitamente se entras, entre comillas, disfrazado co hanbok coreano, co traxe típico, cousa curiosa porque parece apropiación cultural, pero está promovido por eles mesmos. E se non vas disfrazado así, realmente o prezo sigue sendo baratísimo porque custa uns 3.000 wons. Estamos sorprendendo realmente os prezos de Corea. 3.000 wons equivale a algo menos de 2 euros, para que vos fagáis unha idea, para un recinto que podedes botar facilmente un par de horas visitando. E que é, como decía, a principal atracción turística desta cidade. Vai empezar o cambio de garda. 공을 찾아주신 관람객 여러분께 다시 한 번 더 안내 말씀드리겠습니다. 별도로 설치하여 운영하고 있으니 여러분의 많은 부탁드립니다. Barbas son de mentira, From the 15th century. 卓门君的军服再现了朝鲜前期15世纪的服饰。ただいま兵士たちが着用している衣装は15世紀の衣装を再現したものです。 Bueno, este é o restaurante no que vou comer hoxe. Como vedes, hai bastante xente esperando, entón o que fixen foi coller vez nunha máquina que hai na entrada, aí onde está a pantalla, e teño un ticket e se supón que me avisan ao correo electrónico cando haxa sitio. É unha recomendación, así que vou facer a excepción de non ir a sitios onde me fagan esperar moito, pero espero que sexa breve, aínda que hai 24 grupos antes que a min. Así que vamos a ver se non desespero e non acabo cambiando. Menos mal que ven con instruccións porque parece bastante complicado isto. Aquí che poñen todos os pasos que tens que tomar para comer as diferentes cousas. As cousas que se lle bota a sopa ao caldo este é rábano, que é o que dá un pouco toque picante, recorda un pouco, salvando as distancias, recorda un pouco a wasabi. De feito, moitos dos wasabis que se venden en Occidente, das pastas de wasabi, realmente é un rábano, un tipo de rábano. Isto é como unha filloa de trigo sarraceno rechea de carne, sabe un pouco a chourizo.
Está todo moi bo. Os fideos tamén de trigo sarraceno. Está moi bo e aparte é unha cantidade, como sempre, brutal. Os fideos, a bandexa, esas son 2 pisos realmente. Xa me parecía bastante con un piso, pois son 2. Entón non creo que acabe todo, pero bueno, vou comer ata reventar. Sempre poñen o famoso kimchi, que neste caso é un kimchi máis verde, cada sitio teñen o seu, moitas veces te poñen máis de un. O prezo dos fideos creo que era sobre 15.000 wons, que non sei moi ben canto é, pero menos de 10 euros. Estes perderonse do cambio de garda. Hai moitas zonas pola cidade para sentar e a xente parece que vai máis relaxada que en outras cidades tipo Tokio, por exemplo. Parece que non levan tanta presa, incluso nas estacións e tal, van con calma. E aquí está a xente sentada, falando, ou solos, ou facendo o que queiran. E aparte está todo moi cuidado, tipo tamén como en Xapón.